Necesitábamos de novo estas feiras de encontro donde a xente, ademais de coñecer os produtos, pode saborealos e pode realmente apostar polo bo, que é sempre a conserva de calidade e os produtos do mar como traballamos en Galicia, non? Nesta línea, pois, xa levamos este ano 3 feiras, a principios de novembro iremos tamén a Milán, eu creo que o ano que ven estaremos no entorno dunhas 12 feiras. Vamos a incrementar nos presupostos do ano que ven 500.000 euros máis, hasta facer un total de 9 millóns de euros dedicados á promoción, ás melloras na comercialización, millora da trazabilidade, conseguir que todas as lonxas sexan xa lonxas 4.0 e acompañar ao sector nesta aposta que eles tamén están facendo por traballar cada vez mellor a súa materia prima e tamén ser capaces de cada día buscar uns envases máis atractivos para que a xente poña en valor tamén todo o que estamos a facer en Galicia.